O sorteo da lotería non foi xeneroso na comarca de Pontevedra, pero aínda así deixou un premio gordo no concello de Pollo. No bar Hogar del Puerto de Combarro, un agraciado selou un décimo do 5.490, premiado con 400.000 euros. Como si nos tocara a nos, sinceramente, como si nos tocara a nos. De feito, eu recibín a noticia e díxome o compañero, pero tocouche a ti? Dice, no, pero como si nos tocara. Porque isto pode ser unha publicidade grandísima. É dicir, ahora, calquera que pase por Combarro non se vai esquecer de comprar un décimo no Hogar del Puerto. Porque vai dicir, se repetiu dúas veces a suerte, pódese repetir unha terceira. Esta non é a primeira vez que o establecemento reparte o gordo. Xa o fixera hai tan só 4 anos repartindo moitos millóns entre a veciñanza de Combarro. A verdade é que é bastante difícil vender o gordo de Nadal. Eu vendino unha vez, agora desta segunda non sei se fun eu. Pero tamén quero decir que a pionera e a que leva toda a vida vendendo aquí loterías e dando suerte é miña nai, Laura Currás Fernández. Precisamente, Laura Currás foi a que confiou na anterior vez nun número rematado en 7. Aínda que daquela atinou, esta vez non tiña tan boas esperanzas. Non, eu non. O meu fillo díxomo. E o meu neto tamén ayer. Vamos a repartir o gordo outra vez. E eu, cala a boca, que o gordo xa nos tocou ben gordo. Dende o establecemento agardan agora que o décimo sexa a propiedade dun veciño do Combarro. Un veciño. Claro, un veciño aquí no pueblo que tocara, era unha alegría. Dende o bar Hogar del Puerto invitan a xente a que merquen a lotaría no seu establecemento. Advirten que non hai dúas en tres.